compañeiro e a compañeira ingresaron na prisión española de Soto del Real o 26 de xullo de 2005, aplicándoselle un réxime de prisión preventiva sin ningún tipo de posibilidade de liberdade condicional ou outro tipo de redención. Foron clasificados como presos do réxime CIES. O réxime CIES supón que tanto Xiana como Uxío, desde o día do seu ingreso en prisión, foron sometidos a un réxime de vigilancia e disciplina absolutamente extraordinario e clasificados tamén en terceiro grado ou en primeiro grado penitenciario, o que supón unha restricción de todo o que ten a ver con visitas en prisión, con comunicacións por correo, telefónicas, etc. De facto, actualmente, todas as comunicacións están sendo gravadas, as de familiares, os vises íntimos, etc. Foi aplicada tamén a ambos militantes a dispersión penitenciaria. A dispersión penitenciaria é unha práctica, unha medida política absolutamente ilegal aplicada por parte do goberno español que vulnera a súa propia Constitución, vulnera a Lei Xeral Penitenciaria que recolle que todo preso debe cumplir condena nun centro penitenciario próximo do seu domicilio, vulnera toda a normativa que hai elaborada por parte do Consello de Europa a respeito dos dereitos das persoas presas e vulnera tamén, por último, varias convencións internacionais que existen sobre o dereito das persoas presas. Tanto Uxío como Xana son dous compañeiros que demostraron e demostran, tanto fora como dentro da prisión, unha grande fortaleza e vontade por loitar contra este estado de cousas. Os dous teñen unha trayectoria militante a destacar. Tanto ele como ela participaron en medios de comunicación alternativos, en proxectos de centros sociais, en organizacións políticas, juvenís. Eu personalmente coñezo máis a Uxío porque é veciño meu do Val da Maía. De él viu a idea de él e que logo compartiu con nós de lanzar un proxecto de centro social na defensa da lingua e disidente no Val da Maía, e niso andamos. Somos pais de Uxío e nunca pensáramos que podíamos ter un fillo preso. Entón, a estas horas estamos moi adaptados á situación. Ao principio foi moi forte, foi tremendo ver como, mesmo ao pedir permiso o de ir ali a Soto del Real, que foi no primeiro sitio onde estuvo, aquelas marabuntas de xente que chegaban ali, ou aqueles carcereiros que estaban dentro e que trataban a todo o mundo con tan mala uva e todo eso. Desde que hasta hoxe xa levamos 5 cárceres andados a visitar a Uxío. Estiveron nas prisións de Soto del Real, Valdemoro, Navalcarnero, Cáceres, Ávila e Puerto de Santa María. Puerto de Santa María, a 1100 km da Galiza, e a prisión de Brieva, Ávila, son onde se encontran actualmente. Eso é un dos efectos da dispersión que nos fai andar detrás conocendo tantos sitios diferentes e saber, sobre todo, que tes un fillo que está no estranxeiro e que ti cada mes tes que desplazarte, ver que medio de transporte colles e ilo a ver alá. Nos andamos 2.300 km que facemos todos os meses e vemos como todas as visitas se ceban cos presos. De vez en cando entran os carcereiros cando eles non están e entón remexen todo, deixan todo patas para arriba. Mais cando están? Tamén entran cando queren. Sempre levan algunha cousa, tanto dá. Levan roupa, levan cousas que eles fan nos talleres, que dali non deixan sacar nada, entón, pois, entran na cela e desaparecenlle. Enderezos da xente que mantén correspondencia. Enderezos da xente que ten que volver a recoller, en fin, o que cadra. Non falta nunca o carcereiro psicótico que non deixa que a xente estea tranquila, que algún lle bota o ollo e despois aproveita todas as ocasións para enviálo a isolamento. O trato de desprezo de vexacións por parte do funcionariado era tremendo. Isto uniuse tamén o primeiro mes
unido con toda esta campaña destes medios diarios de comunicación que xa condenaron antes dos xuíces e todo eso, que eso creounos un ambiente bastante malo, non? Este consenso e este cálculo, este estudo de como deben ser transmitidas as informacións que teñen a ver con este asunto, digamos que se poden xerar de varias maneiras, non? Unha delas é a propia intervención do aparello administrativo do Estado e do aparello represivo do Estado nos medios de comunicación. No caso galego vese, polo menos nos medios de comunicación de grande tiraxe, non? Nos medios de comunicación importantes. No caso galego podería ser, por exemplo, La Voz de Galicia ou El Correo Gallego, en que digamos que o aparello estatal coloca unha serie de persoas da súa confianza que se encarregan de transmitir unha visón desta problemática e de todo o que hai en torno desta problemática, porque isto afecta tamén a persoas, a familias, non é apenas unha problemática política. O sea, o de dentro xa teñeno perfectamente xa organizado, e pensado, e deseñado para delos así ben jodidos, non? Pero para nós, para a xente, para os compañeros e compañeiras e familiares, pais que visitamos os presos, tamén hai outro deseño. Hai outro deseño de que te desgastes, que teñas un desgaste físico, económico. Moitas veces frivolizar, como están facendo os medios de comunicación convencionais, tratando o tema isoladamente, sen inserilo nun conflito, sen inserilo nunha problemática social determinada, sen inserilo en problemáticas familiares tamén determinadas. O tratamento deste tipo de problemas, da violencia política e de todo o que o rodea, é o máis grave que está facendo o xornalismo convencional na actualidade. Tampouco non hai que pensar que os presos están todo o día pensando se lle vai vir ao carcereiro, se lle vai mandarse espir, se vai... Eles fan a súa vida. Hai amizades íntimas e duradeiras que se fan, que o Xío leva feito en todos os sitios onde estuvo. E, sobre todo, a alegría de cada sábado, saber que chega un amigo, que chega unha amiga, ou que chegan os pais, que van desde moitos kilómetros a moitos kilómetros de distancia e que lle levan as noticias frescas do que está pasando aquí, e do apoio do apoio moral e afectivo. No que nunca existe discrepancias, ou polo menos non as teño visto, polo menos nos medios de comunicación privados ou de grande tiraxe, é en como debe ser tratado o inimigo, entre aspas, non? Ou polo menos o proxecto político do inimigo. E como debe ser tratado a persoa, o preso, neste caso o preso, mas tamén os familiares, o ámbito de amigos e o ámbito social deses presos, non? Entón, eu penso que os medios de comunicación, sobre todo, ensáñanse con ese ámbito e intentan presentar as persoas afectadas como monstruos ou como persoas que non merecen ter un ámbito de relacións sociais. Esta situación dos presos e das presas do noso país que non pasen desapercibidas, porque é algo que a sociedade ten que darse conta. En terceiro lugar, exiximos a inmediata repatriación de Uxío Camaño e de Xiana Gómez, cumplíndose o seu dereito a permaneceren en cárceles situados no territorio da Galiza. A inmediata repatriación, dicía, e a liberdade. A parte da campaña informativa que está programada nas próximas semanas, organizaremos para os días 3 e 4 de novembro unha movilización a Madrid de 2 autocarros con todas aquelas persoas que queran participar para mostrar a solidaridade social e política con Uxío Camaño e Xiana Gómez e para denunciar a farsa judicial de que van ser os hechos.